Os empresarios da Pobra queren un verán de ventas coa súa nova campaña comercial. Desenvolverase ao longo do mes de xullo e nela sortarase un iPhone 17. Xullo arrancou con forza e bo tempo e tamén con novidades para o comercio, os visitantes e a veciñanza da Pobra do Caramiñal. A Asociación de Empresarios Local vén de lanzar unha nova campaña que terá diferentes sorpresas. A campaña de verán empezou onte, ata o 30 de xullo, e consiste en comprar no comercio local. Cada compra no comercio local equivale a unha participación que vai ser mediante ruleta, e a ruleta, unha vez xirada, toca participacións para gañar un iPhone 17. O funcionamento da campaña será igual que a de anteriores propostas postas en marcha pola entidade. A campaña vai mediante a aplicación nosa de Pobra Activa, escaneando o QR de sempre, entrando na aplicación xa entra automáticamente, e nada, hai que poñer o importe da compra e xa entrarías na participación. Ademais do sorteo do iPhone 17 haberá unha actividade diferente. O 10 de xullo vamos ter unha festa ibicenca na Plaza do Emigrante, que tendremos DJ, toro mecánico, glitter, plataforma 360 e un posto de moxitos, que a iso está relacionado tamén co comercio, porque cada compra o día 10 de xullo vamos a repartir uns vales de moxitos gratis. Hai 25 comercios adheridos á campaña e estarán diferenciados para que a xente que queira participar no sorteo do iPhone 17 pode ir xerando rexistros. Todos os comercios locales teñen na fachada, ou na porta ou nun lado, o sea, está ben identificativo. Con esta campaña, a Asociación de Empresarios da Pobra busca impulsar as vendas nun momento no que hai máis potenciais clientes. Ademais, estamos sorteando un iPhone 17, que ás persoas sempre lle gusta moito o tema de tecnoloxía e así, e está bastante ben. Polo menos por agora ten bastante boa acollida a campaña. Esta campaña conta co apoio de Comercio Galego e da Xunta de Galicia.